Os empresarios da Pobra lanzan a súa campaña do Día da Nai para impulsar o comercio local. Sortearase unha cea valorada en 150 euros entre a xente que merque nos establecementos adheridos. O vindeiro 3 de maio será o Día das Nais, e algo que de seguro non faltarán nesa xornada serán os agasallos e as xuntanzas familiares. A Asociación de Empresarios da Pobra do Caramiñal impulsa unha nova campaña comercial para incentivar a compra no comercio local. É basicamente como a Día do Pai, agora temos o Día da Nai, e comeza o próximo martes e, bueno, ata o 28 de abril ata o 2 de maio. E a mesma dinámica, vamos a sortear unha cea de 150 euros e a mecánica é moi sinxela. Hai que baixar a aplicación, entendo que xa moita xente xa ten baixada, e cada comercio dispón de un código QR. Entón é tan sinxelo como entrar na aplicación, ir á campaña e escanear, cada un co seu móvil e poñer o importe da compra. A dinámica será das últimas campañas, xa que apuntou que está a funcionar moi ben entre os participantes. Na máis recente houbo máis de 2000 rexistros na app e nesta ocasión están inscritos Ao redor de... poden ser 30, casi 40, máis ou menos, porque tamén temos perruquerías e non é só o comercio duro, o sea, o que é de roupa, ou de calzado, sino tamén alimentación, que tamén se considera como comercio, e as perruquerías. A valoración que fan a asociación e os propios comerciantes do recibimento e participación nas campañas está a ser moi positiva. Os comerciantes dinnos moitas veces que o propio cliente sea o que lle pide: oye, mira, donde tes o tema para escanear e demais, porque a xente xa está moi habituada a esta mecánica. O sorteo realizarase o 2 de maio directamente dende a aplicación Pobra Activa. Ti tes que ter nada máis que as notificacións activas e o único que tes que facer é esperar a que che chegue un push que lle chaman, que son como notificacións, que xa che sae o número gañador. Entón, ti tes que mirar si ti eso... Bueno, si está no teu teléfono ese número gañador. E a persoa agraciada desfrutará dunha cea valorada en 150 euros no restaurante que escolla. Calqueira dos nosos asociados, é dicir, todos os hosteleiros que temos na asociación poden, xa o temos incluso cando lle damos o premio, xa lle poñemos un por un aos que poden ir. Entón, despois, cando deciden, nos chamamos e xa vai todo por orden, sí. Esta campaña conta co apoio da Xunta de Galicia e de Comercio Galego.